Tiña 8 ou 9. Estaba nun aniversario todo cheo de patacas e Coca-Cola e nais e pais e agasallos e moitas verdades soterradas baixo un precioso xardín cheo de camelias. Dixenlle entón a miña nai: pois non sei que teño. E chorei como unha adulta, cunha vergoña e un medo que rubían como animais de salvaxes gadoupas, gorxa arriba, gorxa arriba. E houve un intre pequeno, un acenderse ao mundo, como a que intenta prender un chisqueiro sen gas, no que miña nai, Luz, mirou para min, coa cara que poñen as nais cando as fillas recollen un premio, coa cara que poñen as nais cando as fillas non recollen un premio. Agora sei que aquela nena chorando con 8 ou 9 non era máis que eu viaxando no tempo, só durante un intre. Miña nai xa morrera de cancro, eu xa tiña 30 anos e acordamos vernos naquel día. O que dura un intento de chisqueiro, un lume que non vai, unha luz que non acende. E por non falar chorei, e ela, sabedora do desconsolo, do imposible, só mirou. Outras veces viaxo cara adiante e chega a miña casa un coche de radiotaxi Betanzos e pita e berra a xente que baixa. Son meus avós e miña nai e miña amiga Marta e aqueles gatiños bebés que non funquen de manter con vida nunha caixa de Nike e todo aquilo que crin perder ven envolto nunha tulla moi xeitosa que logo podo reciclar e usar para outra cousa, se me parece. Eles rin con xigantescas bocas e branquísimos dentes. Todo era broma, muller, enganámoste. Xa estamos aquí, imos comer unha tortilla de ovos da casa. Hai días que me colle moito frío e viaxo cara adiante para manter así a barriga quente. Todo era broma, non paro de repetilo. Abro a cancela e deixo que entren. Gracias. Vou relembrar hoxe o día que miña avoa chamou un programa da tele ás 4 da mañá no que preguntaban que lle roubaron a Manolo Escobar. Non me apetece falar da razón pola que estaría experta. Lindo vaso de nocilla reciclado cheo de viño enriba da mesa. Ela chamou porque sabía a resposta. E ficou case media hora na escuridade, onde tiña pendurado o teléfono fixo, escoitando o sinal, obedecendo as ordes da operadora. Agarde, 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 que agora sairá en directo para poder verbalizar diante de toda España que foi iso, que lle roubaron a Manolo Escobar. Un mes despois chegou unha tristura vergoñenta en forma de factura de telefónica. Non paraba de chamar xente, ninguén acertaba, e eu sabía a resposta. Dixo así: non lle chegaban os cartos da pensión, por iso confesaba, coas lentes embazadas como os crisais dun forfiesta de segunda man e as fazulas vermellas da vergoña do viño do vaso de nocilla da calor da cociña de leña da soidade tan grande que é querer estar soa. Non vi nunca unha foto tan triste como a imaxe da miña avoa sostendo coas súas mans de carballo aquela factura. Nunca o mundo me pareceu tan lixoso. Miña avoa, que cos seus dedos de garabullo de carballo apuntaba os números importantes nun papeliño ao lado do teléfono, que case non se vía escribir o seu nome, que miraba todo cuns olliños pequenos sen entender, mais sempre agradecida. Viu a felicidade toda do mundo diante dun vaso de viño ás 4 da mañá e afirmou que ela, por fin, sabía a resposta. Gracias. Graciña.